Bueno, eu chamome Jorge, eu son de aquí, de Santo Tomé, que é unha das 4 parroquias que abarca o Concello de Lourenzá. É o epicentro do cultivo da fava, onde está o centro da IXP da fava de Lourenzá, aínda que abarca varios concellos, concretamente 15 concellos do que é a Mariña Lucense, pero bueno, Lourenzá podemos decir que é o epicentro desta leguminosa e máis deste produto, sí. Sí que se disfruta moito non só nesta profesión, sino disfrutase en todos os aspectos dela, non só cociñando, sino o trato ca xente, a relación cos teus clientes, esa satisfacción por parte deles que marchan contentos. Nosotros basámonos sempre, na medida do posible, nun produto de kilómetro cero, produtores locales, produto de proximidade, e demostrarlles de que está rico e está aquí ao lado, pois bueno, esa satisfacción sempre é alta, non? Casi te mantes un pouco ao margen, dices ti, casi que sobro eu, non? Estando o cliente, estando o produto, nós simplemente lle damos un pouco esa pincelada de transformalo, non? Ou de facer esa mezcla de sabores, non? Cando decimos fava de Lourenzá, falamos dun tipo de leguminosa cultivada aquí dentro desta comarca. A fava é moi versátil, non cabe duda que é, quizás un dos produtos de horta dos máis versátiles que teñamos. A súa textura é moi mantecosa, é dunha piel moi fina, ten unha capacidade de absorción que supera un 100% de humedade, podemos lle meter un sabor ou outro e ela vai-nos a potenciar moito máis ese plato ou ese sabor con esa absorción que ela nos aporta, non? Cando dous ingredientes buenos se xuntan, non hai nada que inventar, simplemente hai que mezclalos, non? Ben señan unhas favas con chipirós, ou ben señan unhas favas con bonito, ou ben señan unhas favas con callos. A xente confía máis na fava que na propia receta. Saben que esas favas van a estar boas dunha maneira ou doutra, non? Unha das cousas que ofrecemos aquí relacionada á fava é o que nós lle chamamos a ruta da fava, é unha ruta gastronómica. Basicamente mezclamos un pouco o que é a gastronomía, a historia e a cultura do noso concello. Empeza no Concello de Lourenzá, unha primeira visita que é o Centro de Interpretación da Fava, onde aí un pouco ese turista pode ver aperos que se utilizaban cada vez menos, porque aí o tema da fava estáse mecanizando un pouco máis, onde van a poder ver distintos tipos de favas, que producións quedan, porque antes tamén se cosechaban outras favas que non abarca a IXP, pero sí se cosechaban o mesmo produtor. Bueno, unha vez que salimos do centro de interpretación, vamos ao Mosteiro de San Salvador, dentro dela nos vamos a encontrar o que é o Museo de Arte Sacro, que, bueno, non deixa indiferente a nadie, porque é algo impresionante, simplemente, creo que é unha parte histórica do noso concello de un valor, bueno, non sabemos dicir como, pero é algo moi bonito. Visitamos as distintas parroquias que tenen o Concello de Lourenzá, onde xa empezamos a ver produción de favas. Vamos ter un contacto directo co que é as plantacións das favas, a visitar os produtores, dependendo un pouco tamén do traballo que estiñan a facer. Facemos un tramo que é a cooperativa do que é da fava de Lourenzá. Aí vamos a ver un proceso que é o que a fava ten desde que se recibe desde ese produtor, un pouco a salida como punto de venta, non? Pasamos por un mirador moi bonito tamén, que desde ese mirador podemos ver o val na súa totalidade, por así dicilo, que é o paso xusto antes de chegar ao que é a Fortaleza de Tobar, non? Nos vai a recibir o actual dono, onde nos vai facer unha visita guiada. Vamos a ver distintas exposicións que hai nas salas do propio Pazo, e despois xa pasamos a degustar un pouco o que é a fava de Lourenzá dentro de as salas do restaurante. Forno de Tobar, ubicado dentro do patio central da Fortaleza. E, bueno, aí facemos un menú de degustación un pouco das favas e un pouco tamén dos postres e dos produtos locales que vamos a combinar con esas favas, non? Con isto un pouco o que facemos é cerrar o ciclo desde o inicio hasta o final do que é da fava, non? Pasando os puntos todos, desde a siembra hasta un pouco o consumidor final, aunque non vaya no mesmo orden, pero, bueno, temos un pouco, vemos a vida toda da fava, non?